Hoxe pola mañá, voluntarios da Cruz Vermella de Chantada atendían as derradeiras persoas que quedaban para recoller os alimentos que esta institución humanitaria repartiu estes días para o concello de Carballedo. Na nosa comarca só o fan para este concello, xa que tanto de Chantada como de Taboada o encargado de facer o reparto é o mesmo concello. Onte foi o día que máis xente acudiu e hoxe quedaba xa moi poucos alimentos. Onte, pois moi laboriosa, viñeron todos, e iso que lles costou encontrar a calle, que non conocían, e estaban un pouco despistados. Pero logo empezaron a vir, e, bueno, xa fixemos, quedaron pa hoxe 11 familias solo. E agora xa só nos quedan por atender 6 familias, xa vedes que pouquiño queda, entonces entre hoxe e mañá xa... Cantos viñeron en total, cantas familias? 46 familias, 46 temos na lista. Bueno, notas a crisis, cada vez ven máis xente? No, máis ou menos igual, sí, non... Home, notas que che piden máis, pero hai o que hai. A Cruz Vermella de Chantada atende os veciños de Carballedo dende as novas instalacións na rúa Chantadina Rosalía de Castro. Os alimentos chegan aquí dende a Unión Europea. Veñen da Comunidade Europea, veñen a Cruz Roxa repártellos aos concellos. E os concellos reparten a xente que teñen como necesitadas. Entre o día de hoxe e mañá quedará o reparto do concello de Carballedo totalmente finalizado. Recolles tú, viña. Pero o amigo, onde está?